Saúdo da masonería. Apelo ao segredo da nosa irmandade. Por que lle gusta tanto enredar, Pablo? Así que ven vostede de Celavella. Llamo a nosa secreta irmandade. É unha promesa. Palabra de honor. Falou disto con alguén. Necesito que me perdoes. Fixen algo terrible. Sangraba pola cabeza. Para o quinto camarada. O quinto camarada. Pablo, ti crees que matou a ese home? Hai cousas de Venceslao que non sabemos, Matilde. Pater noster qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. Dora! Dora? Onde se metería? Non sei, pero ten que estar moi lonxe, se non nada escoitado. Dora? Non sei por que me dá que podo acabar así o día. Enfadándome co teu irmán como non se comporte diante de don Agustín. Pablo, seguro que se vai comportar. Estará aí, sentado, toda a tarde, aburrido, falando de nada co colega do seu defunto pai, mentras os clientes estarán buscando outro abogado mellor. Clientes, pero que clientes ten Pablo? Os que non pagan, claro. Nin que fose parvo. Dora! Detective, mi madre, non parvo. Parvo, Tomás. Por Deus, mi madre, teña un pouco de caridade nos seus suizos. Pareceume que chamaba por min, señora. E así é. Un día destes vou acabar rouca de tanto chamar por ti. Eu case sordo. É que andaba por detrás da casa porque tiña unha saba tendida e levou un Déixate de momento. contos que imos moi retrasados. Vaime buscar unha bica, anda. Unha bica? Sí, unha bica. A don Agustín gustanlle moito. E deixa sen pagar que xa paso eu por ali. E volta a xiña que hai que facelo xantar. Vou agora. Sí, agora, claro. A que esperas? Veña, vai. Como che dicía, Tomás, espero que Pablo se comporte e lle dé a conversa a don Agustín e a Beatriz. Beatriz? E quen é Beatriz? Unha sobrinha de don Agustín a que tamén convidei. Vai, unha sobrinha. Non sabía nada de ningunha sobrinha. Sí,
Sei que é unha rapaza moi agradable e moi discreta. Xa. Mi madre non será unha das súas candidatas para que Pablo senta a cabeza. É unha rapaza moi decente e moi preparada. Xa verás cando Pablo fale con ela. E non lle parece que Pablo sea grandiño para saber o que lle convén? Pablo Grandiño. Ai, Tomás. Veña, mi madre, xa son grande. O ano pasado prometerame. E dende aquela debín medrar unha cuarta. Polo touciño que levas comido, lambón. Dá as gracias é o que tiñas que facer e deixarte de ideas raras. Non son ideas raras. Quero levar pantalóns longos, que ten iso de raro? Raro sería que quixeses levar sallas, Paquiño? Por exemplo. Veña, mi padre, dígalle algo. Ai, meu fillo, se a tua nai di que ainda non é hora... Ademais, os pantalóns longos hai nos que facer nun xastre. E iso custa cartos. É que terán que ver os cartos. Eu nunca tive en conta do diñeiro na roupa do meu fillo. Non, muller, eu só quero dicir que... Se é por cartos, eu teño pantalóns vellos na casa. Para iso tamén os teño eu. Que non é por cartos! Entón por que? Con estes moro de frío. O frío vou quitar eu con lugares. Boas nos de adeus. Hola. Hola, Dora. Pasa, pasa. Librachete polo gordo dun pelo. Que che poño, Dora? Viña pola bica da señora. Non sei se xa estará. É como non vai estar. Ai, que ben. E logo, ten convidados, dona Elvira? Sí, hoxe temos xente principal. Gracias. Díxome dona Elvira que xa lle virá a pagar ela. Se será xente principal, pero logo todo afiado. E os xastres tamén fían. Sí, é opio, pero non se preocupe. Non fai mal ningún. Son moitos os médicos que o mandan e dá moi bo resultado. Gracias. Hasta logo. Ata logo. Bos días, señora. Ai, parece mentira. En pleno século XX, xente segue sen ter ningunha confianza na ciencia. Pensei que esa muller non daba marchado. Caramba, que che deron hoxe. Parece que estás máis contento que outros días. Pois sí, e precisamente veño para levarte a xantar fora. Como cando éramos mozos. A beira do río, que che parece? Que me vai parecer? Pareceme moi ben. O que pasa é que teño que esperar por Blas, que está a facer a rolda. Pero despois teremos o día enteiro para nós. É unha promesa. Palabra de honor. Honor, honor. O importante neste caso non é o honor, senón a puntualidade de Blas. Tranquila. Blas é un garda serio. Bos días, miña cordeiriña. Que faz tan lonxe de casa? Pois xa ves, como acabei axiña de facer os recados e non tiña cousa mellor que facer, pensei que... Vou ter que falar que a tua ama. Non teñas medo, a señora xa lle pillei o tintimán. Que aquilo dali? Ai, como te xuncras que medo me metiches. Serás malo? A ver, señorita, que leva aí? Pois leva unha bica, ou é que non o ve? Creo que vou ter que comisala e compartila con vostede. Diso nada, señor garda, que a miña ama mátame se non chego con ela enteira. E co demais tamén enteiro. Ah, entón terame que dar outra cousa. A cambio. Algo doce tamén. En vez dunha bica, que tal un bico? Si, xa, un bico. E que tal unha lavazada, señor Cabo? Meña, Doriño, non sei se están ariscando. Ai, que a señora díxeme que me dese presa. Pero non dicías que lle tiñas collido o tintimán? Eu creo que 4 puntadas. Ademais, a vostede xa non lle vale. Algo máis de 4 puntadas serán. Deixe. Vostede a miña idade xa os levaba. Niso non se equivoca, Laureano. Mire, non me revolucione o rapaz, que ao final o conto vai me sair caro. Se non lle imos pagar o xastre. Xa escoitaches a tua nai. Cando ela che deixe, eu douche os pantalóns, pero mentres... Mentres son o parvo da escola. Estou farto de que me chamen Pito Cairo. Chámanche Pito Cairo. E cousas peores. Non ve que son o único que sigue levando isto? Tampouco será para tanto. O orgullo tamén é cousa de rapaces, Laureano. Está ben, deixame a min.
Xa falo eu con tua nai. Isto arranxo eu. Que é o que vas a arranxar ti, se se pode saber? Nada, unhas películas que lle imos encargar a Pombo pro cine. E a ese que lle pasa agora? Pareceme que van tardar en chegar máis do previsto. Laureano, vou polo resto dos papéis e veño de contado. Este rapaz non ten amaño. Ainda que co exemplo que ten na casa que se podía esperar. Non vai dar tempo a facelo xantar. É todo por culpa desa tarabela. Ou por culpa súa, mi madre. Depende do punto de vista. Culpa miña, por qué? Por mandala tan tarde a pola bica. Non me poñas máis nerviosa do que xa estou, Tomás. Ti mas teu irmán pensades que as criadas son anxos. Pero que sei eu xa, a estas alturas, o que pensa Pablo? Estará pensando en erguerse dun momento a outro. Onte chegou as tantas das súas xestións na capital. Que se lle perdía a Pablo esas horas na capital? Algo do testamento dunha viúva. É bastante nova, por certo. E logo queres que non me preocupe por él. Deixo estar, mi madre. A Pablo non se lle pode atar en curto. Ele é como é. Ponte quieta, Feliciano! ¡Alto a Garda Civil! Pero cuidado, pero Doriña... Arredemos. Agora sí que non hai nin bico, nin bica, nin nada. Que pasa, Dora? Por que entras pola porta principal? E onde está a bica que che encarguei? Pero que pasa, Dora? Aí o ten, meu tenente. Non debe ser de por aquí, polo menos eu non o vira nunca antes. Ten un tiro na testa. Se cadra, matouse. Non era de por aquí. Xa mo parecía. Pero debía faltarlle valor. Antes de dispararse, botou fora todo o que comeu, mire. Viu a pistola? Parece moi bella. Faime lembrar aquela de Crisanto. Esqueceume decirlle, meu tenente, que había algo que parecía un sobre. É algo importante, meu tenente. Non sei, cabo, saberemos. E isto? Unha bica, meu tenente. Unha bica. Levaba a persoa que topou o corpo. Caeulle e deixou na esquecida. Quen era? Dora, meu tenente. Algún problema? Non, ningún. Pero hai que ser discretos. Non é necesario que todo o mundo saiba. Se ve a Dora, dígalle que non fale disto con ninguén. A sus horas, meu tenente. Para o quinto camarada. Pero fala, muller, dime, que é o que viches? Non dá reaccionado. Eu tampouco. Non chores, Dora, e contanos o que pasou. Eu estaba... Había un home morto. Como dis? Como que un home morto? Que home? Alguén coñecido? Sangraba pola cabeza. No campo da loba, eu ia correndo e batín co defunto. Que facías ti correndo polo campo da loba? Ai, volta a chorar. Pablo, donde vas? Vou ao cuartel, teño que ver que é o que pasou. Dígalle a Matilde que pase por alá en canto poida. Pero, Pablo, temos convidados a comer. Pablo! Veña, Dora. Veña, tranquila. Señor, que día.
A ver, Dora, dime. Onde está a bica que che encarguei? Un pobre home. Quen sabe por que estaría tan desesperado. Entón foi un suicidio. Tiña un tiro na cabeza e a pistola xunto a man. Estaba no campo da loba. Conservaba a carteira, pero con cartos. Roubo non foi. Ocórreselle unha idea mellor que o suicidio. A verdade é que, visto así... Pero pode ser unha conclusión precipitada. Sábese algo de identidade dese home? Non. Non levaba ninguna documentación na carteira, ningún papel. Que está? Someténdome a min a un interrogatorio. Xa lle dixen que non, e xa lle dixen o que penso. E non é ningunha conclusión, nin precipitada, nin non precipitada. É o que me parece. E o que vou poñer neste informe, se é que vostede, Pablo, me deixe rematalo. Non tiña convidados a xantar. Como sabe? E como soubo vostede do crime? Pablo, pídolle que marche. Teño garda hoxe a noite e fáltame tempo para rematar isto. Ten razón, non o incomodo máis. E ben, por que non marcha logo? Non era mellor saber se Inés descubriu algo. O disparo fíxose non hai moito tempo. Debeu ser pola noite ou a primeira hora da mañá. Foi un tiro limpo. O orificio de entrada ten 11 milímetros e o de saída uns 15. Milímetros ou centímetros? Non, 15 milímetros. Hai restos de pólvora? Non, ou polo menos eu non os atopei. Algo máis? E a bala? Aquí está. Atopouse a uns 10 metros do corpo. Non, Venceslao? Sí, sí. É dunha arma de animalisa, como a que tiña xunto a man. Exacto. Que quere dicir iso de animalisa? Súas armas moi antigas teñen a animalisa. A bala sae recta, sen xirar o canón. Sabe moito de armas. Algo tiña que ter de bo un marido garda civil. É moi extraño. Esas armas xa casi non se usan. Depende. Fora do disparo non hai signos de violencia. Aparentemente ningún. A chaqueta estaba así, coas lapelas levantadas. Sí. Será mellor que cada un volva as súas ocupacións, non lles parece? Gracias. Vasmo contar ou teño que adivinar? O que? O que pasou entre Venceslao e ti? Mellor era preguntarlle a él. Incomodouse comigo. Pero creo que ten os seus motivos. Por? O morto era militar. Como sabes, se ia vestido de civil? A etiqueta ten o nome de Felipe Maía e Hijos. É un xastre da Coruña. Moitos militares fan ali a roupa. E iso que ten que ver? A saber, se Venceslao non quere a nosa axuda, non pasa nada. Ademais, hoxe temos convidados na casa. Un vello cliente de meu pai e mai a súa sobrinha. Vese que che presta. Agora que o penso, miña nai ainda pode esperar un anaquiño máis. Total, a bica xa non imos comer. Ven comigo. Onde imos? O campo da loba, a ver que pasou ali esta mañá. Un suicidio. Matilde, se alguén fai isto, ocorren dúas cousas. A primeira é que sempre quedan restos de pólvora. Se cadra, se parou un pouco a pistola da cabeza. Tería que ter brazos de máis de 1 metro para que non lle quedase pólvora na fronte. E a segunda? Que a bala lle reventaría a cabeza. Non atravesaría limpamente. Matilde, ese disparo foi feito desde moitos metros de distancia. É imposible que ese home se pegase un tiro. Leocadia, déalle estes papéis a Laureano. E sábese de onde era o morto? Non se sabe, só se sabe que non era veciño. Ainda menos mal é porque o matarían sería para roubarlle. Eu que sei, para roubarlle. Non, para min que é unha cousa política. Unha cousa política. Xa verán, para min que vai ser cousa dun anarquista ou algo así.
E de onde ves así? Laureano, ven aquí. Parecerache bonito. Mira que pintas, pareces un pobre de pedir. Dime agora mesmo con quen te pegaches ou acabo eu de coserte lavazadas. Chamaronme Pitocairo. Mira, Laureano, o teu fillo non me dá máis que a desgustos. Leocadia, muller, son cosas de pícaros. Eu xa non son un pícaro. Ti cala a boca e non me cantes máis o xenio. Todo pola súa culpa. E ainda tes máis que dicir, pasa para arriba agora mesmo. O que nos faltaba, ter un mangante na casa. E esa rapaza que convidou tua nai coñece? Non, as galladas de mi madre. Ándame buscando unha rapaza decente para casar. E agora ocorreuselle que esta Beatriz... Beatriz, Sí, Beatriz. a futura señora de Veiga. Ei. Sen adiantar acontecementos, Matilde. Eu non son fácil de conformar. Sí, ten que ser horrible que tua nai chamañe citas con rapazas novas, guapas e de boa familia. Guapa? Non sei, nunca vin. Pero non creo. Só sei que é discreta e decente. Dilo como se fose un defecto. Por como di mi madre, créeme que hai moitas probabilidades de que sí sexa. Mira, este debe ser o lugar onde atoparon o morto. Evidentemente tiña medo. Sabía que ia morrer. Pater noster qui in celis, sanctificetur. Fiat voluntas tua, sicut in celus et in terra. En pé! Póñase en pé! Conforme. Non foi un suicidio, pero a arma coincide. Daquela, o asasino quixo facernos crer que ese pobre home se matou a si mesmo, non si, Pablo? Pablo. Se non me equivoco, o que disparou debía estar aquí. Sangue. Se cadra moveron o corpo. Non o moveron. Antes de morrer, o home fixo un disparo e feriu o seu asasino. O asasino tiña boa puntería. Se lle deu outro desde aquí, estando ferido e todo. Sí. Que pensas? Que pouca xente é quen de facer branco a esta distancia. Crees que o asasino tamén era un militar? Desde logo era alguén que sabía disparar. De feito, creo que xa sei o que pasou. Evidentemente non foi un suicidio, pero tampouco se lle pode chamar asasinato. Inés, cando leas esta carta seguramente eu xa non este aquí. Non ten nada que ver contigo, meu amor. Só é culpa miña. Necesito que me perdoes, fixen algo terrible. Que estará facendo para tardar tanto? Xa sabe como é o señorito. Estará investigando do morto. Mortos, roubos, crimes, asasinatos... É que non pode ser un abogado normal como o seu pai. Iso, ri. Como se non tiveses nada que ver en atopar o morto ese. Que en paz descanse o pobre. Aí está. Boas. Que, Dora, máis tranquila? Sí, gracias, don Tomás. Chego tarde, mi madre. Pensei que eras Pablo. Coña, vaya recibimento. Perdoa, fillo, pero é que estou moi nerviosa. Xa, e Pablo? Non sei. E os convidados a punto de chegar. Non volveu do cuartel? Non. Chamei a Lía Venceslau, díxome que só estivo un momento. E máis, preguntoume a min se eu sabía onde estaba. A min, que son a última en saber. Preguntou por Pablo? Eu pensei que estaría botándolle unha manco do cadáver. Ti tamén. Pero é que nesta casa ninguén fala de outra cousa que non sexa ese morto. E xusto antes de comer. Ai, señora, non me recorde que me volven outra vez as ganas de chorar. Dora!
Non descuides a comida. Xa chorarás despois. Doeche moito. Foi polos pantalóns, non? Mira, fillo, a ninguén lle gusta que se metan con un. Pero as cousas pódense amañar de outro xeito. Sí, home, sí. Paquiño, senta aí. Imos falar de home a home. Non vou deixar que me chamen Pito Cairo. Ben, te dis que xa és un home, non? Pois ben, os homes resolven as cousas de outro xeito. A violencia... Fale vostede con Pepe de Carolina, xa verá. El ten pantalóns longos, non? E ti pensas que pegándolle xa és máis home ca el? Ben, si me prometes que nunca máis vas chegar as mans con ese Pepe nin con ninguén máis, eu intento falar con túa nai para que che faga os pantalóns. Prométollo. Ben. Agora vai xogar, veña. Gracias, mi padre. Veña. Adiante. Outra vez vostede, Pablo. Veño do campo da loba. Xa sabía eu que non me ia deixar en paz. Os seus convidados deben de estar mortos de fame esperando por vostede. Xa irán empezando sen min. Vaya para casa, Pablo. Senón, dona Elvira, vai no matar. E xa teño cadáveres abondo por hoxe. Antes quería pedirlle unha cousa. Que queren? Nada, unha pequena curiosidade. Podo ver a arma? Que arma? A arma do home morto. Podo vela? Estámola examinando. Pois iso. Podo examinala eu. Por que lle gusta tanto enredar, Pablo? Non foi un suicidio, Venceslao. E vostede debería sabelo. E que suxire, logo? A arma utilizada é de ánima lisa. E apenas quedan armas de ánima lisa. Sería un coleccionista, iso que ten que ver. Por si só nada. Pero se a eso lle sumamos que o disparo foi feito a certa distancia, pois non había restos de pólvora. E a trayectoria da bala non é a propia dun suicidio. A onde quere chegar? Sumémoslle tamén que o corpo presentaba as lapelas da chaqueta levantadas, como ocultando o branco da camisa, para non ofrecer boa referencia a quen apuntase sobre el. Remate xa. Se ten algo que decir, dígao. Venceslao, ese home non se suicidou. Nin sequera foi vítima dun vulgar asesino. Ese home morreu nun duelo. Fogo! Xa. Que máis sabe todo isto? Falou disto con alguén? Con Matilde. A garda fora. Antes prefería falar con vostede a soas. Sempre tan considerado. E agora, tenente, podo ver a arma? Señora, don Agustín e a señorita Beatriz xa están aquí. Dígolle que pasen. Sí, claro. Querido Agustín, benvido. Encantado de verla. É sempre un placer recibilo nesta casa. Ti debes ser Beatriz. Moito gusto, señor. Que guapa. Estás feita toda unha señorita. Vexo que sabe moito de duelos. Algo lín sobre o asunto. E vexo que vostede tamén. Eu? Que quere dicir? Non é ese un libro sobre duelos. Vino algún outra vez neste despacho. Chamoume a atención. É vostede moi observador. E ten boa vista. Que Santa Lucía ya conserve. Este libro é un agasallo. Un agasallo dun amigo. Non o lín, pero sei do duelo todo o que hai que saber. E que é o que sabe? Sei que está prohibido pola lei e condenado pola Igrexa. Do segundo non me ocupo moito. Pero o primeiro obrígame a perseguir a que no practique.
Mesmo se se tratase de militares. Non entendo que insinúa. Os duelos adoitan a ser cousa de militares. É certo. Entre os militares existen os chamados tribunais do honor, que moitas veces terminan en duelo. É un costume lamentable. Pero non é só cousa de soldados. Vai a Madrid. Verá que na asociación de prensa teñen un gimnasio de esgrima e unha galería de tiro. Os militares non son os únicos que se baten, créemo. Pero neste caso que nos ocupa parece que sí. Que é o que quere dicir? Vamos, Venceslao, non me diga que quere botar terra sobre o asunto só porque se trate de militares. Son militar. Pero non. Non é que queira botar terra sobre o asunto. É só que... É só que... que? É só que este asunto podería ter aspectos que exceden as miñas competencias. Como que podería? Non me pida que lle dea máis explicacións. Fágame caso por unha vez. Abonda co que lle dixen. Ben, daquela supoño que podo marchar. Pero antes, gustaríame preguntarlle unha vez máis se non atopou nada que poida identificar o corpo, algún papel, algo. Como quere que yo diga? Nada. Gracias pola súa axuda. Seguro que outra vez... Gustaríame pedirlle un último favor, tenente, abusando da mutua confianza. Que quere? Poderíame deixar o libro sobre o duelo. O tema empeza a interesarme. Gracias, tenente. Prometo devolverlo. Iso é o máis extraño. Se se trata dun duelo, polo menos un dos duelistas tiña que ser de por aquí. Daquela o asasino... Non necesariamente. Cando aínda había duelos, era frecuente ir celebralos a un lugar apartado para non seren molestados e para evitar a policía. E por que celaballa precisamente, se ningún dos dous era daqui? Non falamos só dos dous duelistas. Cada un tiña que levar dous padriños. E quizáis houvese un médico e tamén testemunhas. Podía haber ali ata 9 persoas. Complicado iso dos duelos. Chégalle ben. Por iso lle pedín ao tenente este libriño. El duelo en España. Esplendor y decadencia, Marqués de Cobas. Impreso en Santiago. Sei que vive na capital. En serio? Pablo, nin se chocorra... Seguro que meu irmán entretén de sobra a ese tal don Agustín. Don Elvira vai te matar. E a esa tal Beatriz tamén. Iso seguro. Só unha cousa. Dime. Podo ir contigo? Non podes. E por que non? Quero que fagas unhas pescudas no despacho. Chama ese tal Felipe Maía, o xastre da Coruña, e pregúntalle se nos últimos tempos alguén lle encargou unha chaqueta cos reveretes de seda e os botóns dourados. Seguro que o ten apuntado no rexistro. A do morto. Como te fixaches tanto? Un que ten ollo para a roupa. E quero que lle digas a mi madre que me vou demorar algunhas horas. Entón vai me matar a mí. Como podes pensar iso dela? É rarísimo que Pablo tarde tanto. Polo regular soe ser moi puntual, verdade, Tomás? Quen? Pablo? Sí, claro, puntualísimo. A puntualidade de persoa. Aquí está. Dora! Non chegou por os aperitivos, pero xusto para a hora do xantar. Aquí facémolo tarde. É un hábito que temos. Os que de casa grande descendemos ou comemos tarde ou non comemos. É Matilde, señora. Matilde? Vou, proveito. Onde está o meu fillo? Pois don Pablo díxeme que lle dixera que vai en... Ai, agora mesmo non me lembro do sitio, pero que asiña ben, señora. Pero, muller, que che custa? O rapaz... Déixame traballar, Laureano. Pero, Leocadia, muller, eu non preciso ese pantalón. Vai moi bonito, é precisa o ele, é para que? Para andar as mozas. Teño que pensar eu en todo. Laureano, a ti pareceche que Paquiño... Boas. Boas. Hola, tenente. Saúde, Laureano.
Pase. Quero lle comentar unha cousa. Saúdo da masonería. Debe tratarse de algo importante, Venceslao. Quería falar con vostede discretamente, contar coa súa propia descripción. Apelo ao segredo da nosa irmandade. Adiante. Para o quinto camarada. Que é isto? Abro. Supoño que sabe o que lle pido. Non. Esa carta é un desafío. Desafíame a un duelo. Como? A vostede. Están tolos. Como poden pensar que se vai prestar vostede a unha cousa así? Está tolo. Non pode facelo. Apelo a nosa secreta irmandade. Odemo a nosa secreta irmandade. Odemo a nosa secreta irmandade. Venceslao, vostede é meu amigo. Non vou consentir que faga unha cousa así. Non será unha cuestión de mulleres. Non. Se é un problema de cartos... Non, non é nada diso. Non me gusta nada isto, Venceslao. Sexa cal sexa o problema, hai outro xeito de mañalo, pero... un duelo... Iso é un delito. Peor que un delito, é un asesinato. Laureano, se non ven, irei eu só. Como que se non vou? Que quere dicir? O que lle estou a pedir, Laureano, é que sexa o meu padriño. Dora, Sí, señora. podes servir o café. Sí, señora. Dona Elvira, se non lle importa, teño que usar o teléfono por unhas cousas que me encargou don Pablo. Palmira, póñame cunha xastrería da Coruña. Felipe Maía. Son don Pablo Veiga, abogado de Celavella. O marqués non me espera, pero agradeceríalle comunicase que estou aquí. Non sei se poderá recibilo. Só quero falar con él uns minutos. É importante. Por aquí, señor. O señor Pablo Veiga, que ven de Celavella, señor Marqués. Gracias, Manuel. O señor Marqués pediume que lle lembrase que o coche estará aquí mañá ás 7. Gracias, Manuel. Pode retirarse. Adiante. Sente, por favor, non se quede aí. Gracias. Disculpe que non me levante, pero últimamente a miña saúde non é alá moi boa. A verdade é que me canso con facilidade. De feito, agradeceríalle que non se estendese moito. Mañá teño unha visita importante. En realidade, un verdadeiro encordio, pero... Non o molestarei moito tempo. Vexo que, ademais de escribir, é vostede afeccionado ás armas. Sí. Así que ven vostede de Celavella. Teño un pequeno despacho de abogado ali, sí. Manda o tenente Venceslao, supoño. Non, non me envía el. Coñece vostede o tenente? Hai moitísimo tempo que non o vexo, pero sí, coñezo. E sei que o destinaron ali, en Celavella. Hai bastante tempo. Fomos grandes amigos, logo a vida nos distanciou. Para que falar? De feito, ese libro que trae vostede nas mans, regalillo a ele en certa ocasión. Só por curiosidade, non será o mesmo exemplar? Sí, é o de Venceslao. Díxome que era agasallo dun amigo, pero non pensei que se referise ao autor. E precisamente sobre iso sobre o que quería falar con vostede.
Estou interesado nos costumes do duelo. Permítame. El duelo en España. Esplendor e decadencia. Decadencia, o duelo... é xa unha cousa do pasado. Eu non diría tanto. Hoxe pola mañá en Celavella celebrouse un. Un duelo? Morreu alguén? Marcelino Ares. Está seguro? Sí, morreu en Celavella. Sí, desgraciadamente, sí. Como di? Outro. Morreu nun duelo. Lémbrase do nome ou da data. É moi importante. Miguel Aguiar. Moitísimas gracias, señor Maía. Honor. O duelo é un asasinato, diría eu. E o garrote vil non o é, don Pablo. O duelo non consiste en matar. O que o duelista quere demostrar é a súa limpeza de espírito, o arriscalo todo, a súa mesma vida, para restablecer o honor perdido. Mais nada. Seguro que hai outros xeitos de restablecelo. É esa coraxe propia a que lle devolve o honor, non a morte do rival. De feito, a morte do rival non era desexable. Niso a lei dos cabaleiros, estará de acordo comigo, era moitísimo máis humana que a lei das masas. Por favor, non se ofenda que a lei das masas que vostede, don Pablo, representa. Non me ofendo. Como representante da lei das masas non tiven tanto éxito como para sentirme aludido. En cambio, vostede fala con moita admiración dos duelistas. Seguro que participou en algún duelo. A ironía é que non. Non. Eu son só un teórico, un triste observador dos costumes antigos. A miña coraxe demostreina servindo a miña patria, servindo en África na artillería do rei. Logo, lamentablemente, tiven que deixar o exército. E sí, é certo que coñecín a moitos homes de honor e algúns deles admireinos. Pero todo isto é mellor que fale co seu veciño, o tenente Venceslao. Estáme dicindo que Venceslao participou en algún duelo? Non, non. Non sei, non o recordo agora, non. Fale con el. E dígalle que lle mando os saúdos ao quinto camarada. Pois... parece que quedou boa noite. Mi madre, eu, se me desculpan, tería que marchar. Non, por favor, non se levanten. Sente. Vai, fillo. Total, parece que Pablo non vai dar chegado. Polo menos antes das súas. Boas noites. Laureano, leva estes sacos para a tenda. Agora no, mañá. Se por ti fose, quedaría todo para mañá. Mira como está todo. Mira que desorde. Onde vas? Vou meditar. Mañá érgome cedo. Teño cousas que facer. Cousas que facer hai aquí? Leocadia non estou para contos. Estes pantalóns que fan aquí? Puxe no seu. O que me faltaba. Pois xa os podes ir levando para arriba. Non. Como que non? Leocadia, os pantalóns son meus. Proballos os rapaces e subellos baixos. Iso nada. Está visto. O que está visto? Que ás veces non hai con que falar. Paquiño xa non é un pícaro. Quere uns pantalóns longos e non sei por que non os vai ter. Pois Non vou discutir. Se non o fas ti, levo yo seu mañá ao sastre. Pero... Mañá. Señorito Pablo. Hola, Dora.
A ver se acerto. Xa acabaron de xantar, non? A súa nai está moi incomodada. Creo que é mellor que suba rapidamente ao seu cuarto e se quede ali ata mañá. Por qué? Así tocou a máis para cada un. Ah, Estivemos agardando por ti durante horas. Que vergonza. Xa non sabía que dicirlle a don Agustín e a súa sobrinha. Mi madre non será para tanto. Por suposto que non. Só co cabo de 3 horas xa non me quedaban excusas que inventar. Tomás non lle soubo botar unha man. Vou ter que falar con el. Ese home non se sabe comportar. Podesme decir a que andas, Pablo? Don Pablo, disculpen, creo que descubrín algo. Do morto ese, seguro. Boas noites. Eu creo que tamén. Espero que o que descubriches ti non confirme o que descubrín eu. Voume deitar, Dora. Si o señorito Pablo quere cear. Que comas sobras. Sabes que a rapaza esa non era nada fea? Que rapaza? Beatriz, a sobrinha do convidado da tua nai. Aí sí. Sí, se cadra fixeches mal marchando. Ti tamén me queres casar? Eu non teño interese ningún en que ti cases, Pablo. Alégrome. Falaches co xastre? Sí, falei. E tal como dicía, xa temos o nome do morto. Chámase Marcelino Ares, en efecto era militar. Era subtenente de artillería nun reximento no que a maioría dos oficiais e suboficiais eran galegos. Curioso. Sí, pero isto non é todo. O xastre da Coruña comentoume que xa era o segundo cliente que lle morrera nos últimos anos. O segundo? Sí, o outro tamén morreu nun duelo. Pensei que había relación entre as dúas mortes, así que lle dixen que lembrase. Lembrou a data da outra morte e busquei nos xornais. Ben feito, Matilde. Aquí está a noticia. Mira. Este é Miguel Aguiar. É sorpresa. Xunto a él, Marcelino Ares. Estaban xuntos no mesmo reximento. Están en África. Sí, combatían os rifeños nas campañas do ano 9 ou 13. Seguramente fosen amigos, por iso ian ao mesmo xastre. E os outros tres? Este é Benito Díez. Este. Tamén morreu nun duelo. Aquí está a noticia. E o quinto? O quinto. Iso é o máis sorprendente. Non o recoñeces? Pois non. Intentei buscar probas no anuario e atopei que o quinto é o tenente Venceslao. O quinto camarada. De verdade sospeitas que Venceslao matou a eses homes? Antes de pedir o traslado á Garda Civil, Venceslao loitou en África. Estaba en artillería. Pero él, extrañamente, nunca fala diso. O Marqués de Covas tamén estaba por esa época en África. Fora amigo de Venceslao, pero contoume que despois se distanciaron. E por qué? Se cadra ten algo que ver cos duelos. A explicación que me deu foi que así é a vida. Non pode ser simplemente por baterse, porque non é unha cousa que o Marqués considerase mala. Pode ser que Venceslao incumplise algunha norma de etiqueta do duelo. Si, Jesús, a esa xente non hai que la entenda. En todo caso, o Marqués referiuse a Venceslao como o quinto camarada. Con el xa temos identificados a 4. Se cadra o que nos falta está morto. Ou se cadra non. Creo que vou ter que falar outra vez co tenente. Por iso Venceslao estaba tan molesto onte. Ainda así, sigo sen poder creer que el... Hai cousas de Venceslao que non sabemos, Matilde.
Meu tenente. Bos días, cabo. Como lle deu por vir tan cedo? Pasou algo? Non, en absoluto. Xa marchaba. Vostede queda aquí. Eu teño que resolver uns asuntos. Quizáis tarde. Cuartel da Garda Civil de Celavella. Fala co cabo Blas Pizarro, dígame. Blas, pódeme poñer co tenente, por favor? Quen pregunta? Son Pablo, é ausente. Don Pablo, bo día. Blas, póñame con Venceslao. O tenente marchou. Pasou algo? Non, nada. Non se preocupe, cabo. Gracias. Venceslao marchou. Cousas que hai que facer pola deusa razón. Sei que a isto se lle pode chamar razón. Venceslao, por favor. Imos ao campo da loba. Xa nos esperan ali. Venceslao non pode ser culpable. É un home bo e considerado. Non o imagino matando a xente inocente. Pablo, ti crees que matou a ese home? Porque se foi así, quizáis queira matar o outro que queda. Sangue. Sangue inocente. Espera. Sí, pode ser. O qué? Venceslao non foi. Non tivo por que ser el, Matilde. Estábamos analizando mal a cuestión. Lembras? No campo da loba había sangue, pero non era do morto. O outro duelista tamén resultou ferido, nunha perna. Fogo! Foi o Marqués. Como sabes? Non o sei. O único que sei é que Venceslao non parece ter ferida ningunha, e o Marqués sí, por todas partes. Onte tiña as pernas tapadas por unha manta cando fun ver. El puido matar en duelo a Marcelino Ares e seguramente os outros dous tamén. Pero por qué? Por algo que pasou en África entre eles hai moitos anos. Pablo, cal é o nome real do Marqués? Francisco Álvarez de Morgade. Mira. Sí, este home pode ser el. Matou os outros tres e só lle queda un. Venceslao. Sí, e moito me temo que vai ser agora, esta mesma mañá. O Marqués díxome que hoxe tiña visitas na casa, pero o seu criado comentoulle que o coche estaría listo para hoxe ás 7. Se eran as 7 da mañá e viña para aquí, xa chegaría. Vamos, non temos moito tempo. Onde imos? O campo da loba. Que vas facer agora, Pablo? Vou buscar as miñas cousas. Inés, querida esposa, fixen algo terrible e necesito que me perdoes. Tócame pagar por cousas da miña mocidade e das miñas ideas. Cando estiven co exército aló en África, tiña 4 camaradas. Éramos 5 amigos inseparables. Un de nós uniuse a unha conspiración para derrubar o goberno e establecer unha dictadura. Soupémolo e denunciámolo. Os conspiradores foron expulsados do exército. O noso antigo camarada nunca nolo perdoou. Co paso dos anos foi matando un por un en duelo os meus amigos. A min retoume varias veces, pero nunca aceptei. O morto que examinaches pola mañá era o terceiro camarada.
E de paso unha afronta a min para que acepte o duelo. Esta vez, Inés, contra as miñas conviccións máis firmes, teño que aceptar. O sangue dos meus amigos obrigame a isto. Sei que é moi posible que non volva e para cando leas esta carta, quizáis xa estea morto. Pero polo menos quero que ti saiba a verdade. É a única que me importa xa. Palmira, por favor, póñame coa casa dos Veiga. Pablo, son eu. Venceslao deixou unha carta. Vai para o campo da loba. Vou con vos, Pablo, por favor. Venceslao, quero pedirlle por última vez que recapacite, que reconsidere a súa decisión. Querido amigo, a ver se é verdade que é a última vez. Pense en Inés, que vai ser delas se o matan. Neste momento non me podo permitir pensar nela. Nin en min. Hai outras cousas máis importantes que considerar. Esperaba velo co seu uniforme de Garda Civil. Tenente. Isto é un asunto persoal. Os uniformes non pintan nada aquí. Eu levaba o meu con moito orgullo ata que vostede e os seus amigos conseguiron que mo quitaran. Foi vostede quen o deshonrou. Pero iso non é nada, a política é así. Outra cousa é matar persoas inocentes. E todo por qué? Vinganza. A máis pobre das causas. Esas son palabras de masón. Por que está vostede aquí, Venceslao? Se non é por vinganza. No fondo non son tan distintos como cree vostede e os seus amigos. Pero non se preocupe, asiña vai a estar con eles. Ese é o seu padriño? Sí. Eses son os seus. Un deles estivo onte por aquí, agochado como un delincuente. Simplemente quería asegurarme de que recibía o meu recado, Venceslao. Recibín, sí. Pero extrañoume que un home de honor como a vostede non atopase outro xeito de mandar o seu recado. Terei non conta a próxima vez. Se é que existe unha próxima vez. Lamentablemente non contamos coa presenza preceptiva de 4 padriños, nin dun xuiz, nin do médico. É o signo do noso tempo, Venceslao. Pero o médico non fará falta, en tal caso un crego. Entón é que pensa morrer. Pero en todo o demais seguirase o regulamento e o costume. Camiñarán 10 pasos en direccións opostas, despois volveránse, e a miña voz poderán apuntar e abrir fogo. Está terminantemente prohibido que ninguén se mova ata que conclúa a cerimonia. Comprendido? Comprendido. Comprendido. Supoño que traería vostede a arma que lle deixei xunto ca mensaxe. Se quere pode cambiala por esta. Ten vostede ese dereito. Prefiro empuñar a que empuñou Marcelino. Poden comprobar as armas. Cargue. Carga máxima. Este é un duelo a morte. Venceslao, pídolle que recapacite. Isto non conduce a nada. É tarde demais para iso, querido amigo. Cabaleiros, vayan ás súas posicións.
Cabaleiro, ten dereito a efectuar o seu disparo. Non o faga! Dispare, Venceslao. Vai disparar sobre un home desarmado. Vostede non é como a él, Venceslao. Pense nos seus amigos. Estánlle reclamando xustiza. Xustiza, Venceslao, non vinganza. Dispare, Venceslao. Cobarde. Isto é un duelo a morte. Non permitirei que me ofenda desa maneira. Ordénalle, Venceslao, que dispare! Vostede xa non pode ordenar nada, señor Marqués. E agora arresto polos asesinatos de Marcelino Ares López, Miguel Aguiar Fernández e Benito Díez Castro. É como os manches mato, te entendido? Ti sabla de sacrificios que facemos por ti. Xa os podes coidar. Non se preocupe, mi madre. Nada de xogar á pelota. Nada de andar á froita. Nada de andar de xeonllos. Entón, que podo facer? Axudar na casa. Non dis que xa non és un pícaro? Pois iso. 2 pesos e 17 reais. Está ben esa conta, Leocadia? Por que? Ve algo raro? Sí, está bica. A que le vou dar aí atrás? Que sei que tiña xente principal a xantar. Será así, pero na miña casa non entro. Pois daqui sei eu. Non pensará que... Dona Elvira, una bica. Adiante. Pablo, Matilde, chegades para xantar. Esta muller tráeme a comida ao cuartel como se fose un eivado. Como vai o brazo, tenente? Ben, se non lle fago caso non me molesta. O mesmo que me pasa a min con mi madre. Dicen que yo devolvería. El duelo en España, esplendor e decadencia. Non sei se será a mellor lectura para a miña recuperación. Rematou, non? Confeso que non. É entretido, sí, pero é máis divertido velo en persoa. Sabes algo do autor? O Marqués está na prisión da Coruña, esperando o xuizo. A lei das masas encargarase agora del. A lei das masas? Nada, cousas do Marqués. Arrepentido. Non. Agradézolle todo o que fixo, Pablo. Non estou arrepentido. O único que lamento é que os meus amigos aceptaran baterse en duelo. Como puderon facelo? Ten que comprendernos. Permítame. Gracias. Pertenzo a unha xeración de ideais tolos. Supoño que teño que esquecerme de todo iso. Vostede tiña razón. Ben, eu teño que marchar. Volverei coa cea. Ata logo. Ata logo. Nós tamén marchamos. Alégrome de que este mellor, Venceslao. Gracias, Pablo. Sinto, camaradas. Chegou ali pegando tiros. Somos revolucionarios. Foi a matar.
quero! Estou disposto a dar a miña vida pola causa. Como os lobos! Foi el! Que barbaridade. Que quere que investigue? Ese home loitou en México baixo as ordes de Pancho Villa. Participou na revolución dos soviets. E ti pensas que Méndez tamén pon bombas? Aquí non temos de que preocuparnos. En Celavella a autoridade está para algo. Sigamos co previsto. Ah!